Máis de 15.000 persoas achegaránse durante esta fin de semana ao Culturgal. A 12ª edición da Feira das Industrias Culturais de Galicia xa está en marcha. En total 80 stands e máis de 120 actividades que volverán a converter a Pontevedra na capital da cultura galega. A industria cultural é, ademais, un sector económico complexo, moitas veces condicionado polas continxencias dun mundo globalizado e por unhas formas de consumo e demandas en permanente evolución, o que obriga aos sectores a moverse nas constante innovación e vanguarda e contar con espazos específicos nos que sacar músculo e amosar a súa fortaleza. O Culturgal é o único onde se pode facer en toda Galicia. O Culturgal volve a mellorar este ano a súa programación, exposicións, debates, concertos e presentacións que se desenvolverán ao longo dos 5 espazos principais, unha cita imprescindible para os profesionais deste sector. Aquí se madiran aspectos moi importantes da cultura galega. É un escaparate da creación, un escaparate tamén das propostas artísticas, dos servicios culturais, un punto de encontro a nivel profesional dos profesionais da cultura galega e tamén é unha magnífica opción de decer familiar, xa que aquí os nenos o pasan moi ben. Tamén hai que dicirlo. Toda a programación desta Feira das Industrias Culturais de Galicia está disponible na web culturgal.com. As entradas son de 3 euros para os adultos e de 2 para os menores de 14 anos.